Os traballadores do Servizo de Recollida de Lixo da Mancomunidade do Salnés non dan un paso atrás. Hoxe seguiron co seu calendario de movilizacións, concentrándose ás portas do Concello de Cambados. Tamén o fixeron ante a sede do ente comarcal. Que somos 10 familias que estamos aquí vivindo en precario. Poder adquisitivo non temos ningún, é dicir que perdemos todo, e agora o que sí queremos é que se reúnan con nós, que estean con nós e que estean a favor de nós, porque saben que realmente temos un sueldo moi precario. Denuncian que non saben nada de Valoriza, a concesionaria do servizo dende a semana pasada, tampouco da Mancomunidade do Salnés. O venres día 17 presentaron un escrito solicitando unha reunión co presidente David Castro, que din aínda non tivo resposta. O que non podemos é que as administracións públicas que estén respaldando o negocio da propia empresa e que os traballadores estén sufrindo as consecuencias dese negocio, non? Por lo tanto, aquí ten que haber un equilibrio e o que estamos demandando pois, unhas condicións salariales dignas. Que si a partir de entre hoxe e mañá non temos ningún acordo, nos veremos afectados a meternos nunha huelga. É dicir, que a culpa sería da Mancomunidade, do presidente da Mancomunidade, al non querer traernos ninguna resposta nin saber nada del. Pola súa banda, o presidente da Mancomunidade recoñece que existe esta petición de reunión rexistrada o pasado venres. David Castro amosouse disposto a manter encontros coas partes implicadas para buscar un acordo que mellore as condicións laborais. Podemos ter unha reunión, non sei se ao largo da próxima semana, pero sempre tendo unha reunión cos alcaldes que de alguma maneira pois se lles presta servicio e a empresa que presta os servicios, neste caso Valoriza, pois trataremos, se é posible, todo entra dentro do que é o correcto. Eu sempre me gusta a calidade laboral que vai por diante, non? De non chegar a acordos, o inicio da folga está previsto para este venres e afectaría os concellos de Vilanova, Meis e Cambados, os que teñen o servizo mancomunado. Pero o paro pode ser especialmente complicado na vila cambadesa, que o vindeiro mércores arranca a súa festa do Albariño, a que asisten milleiros de persoas. Con respecto ao Concello de Cambados, pois aquí hai unha festa pois moi importante na que veñen moitas persoas. Eu creo que debe de haber interés por parte de todos, porque é unha festa que afecta a toda a comarca e, polo tanto, hai moita xente que ven de moitos puntos e a imaxe que se transmite pois tamén entendemos que é algo moi importante. Por lo tanto, eu creo que nese ámbito é onde temos que entablar un diálogo, tratar de chegar a acordos. Mañá está prevista unha nova concentración dos traballadores desta volta no Concello de Vilanova.